Hemos tenido un corte en la llamada. Bueno, no sé si había terminado, señora López, su intervención. Hablábamos de que no eran números los niños, se refería a ese dato. No sé si quiere añadir algo más, muy brevemente tendría que ser. Bueno, yo entonces le voy a preguntar al señor Sánchez. Antes hablábamos de las movilizaciones, no sé si hay previstas más movilizaciones desde la FEAMPAS para bueno, en este sentido, ¿no? Nosotros temos previsto traballar durante todo o verán, contactando co resto das AMPAs, facer realmente un bo estudio de cal é a situación real, antes de que comece o curso haberá unha movilización seguro. Pues bien, ahora sí. Yo a la señora sí que hizo la intervención, decirle que soy tan honesto como que fui al centro a escuchar al profesorado. Soy tan honesto que transmito las cifras que me dio el centro. Soy tan honesto que quedé en que trataríamos de mediar con la Consellería de Educación. Soy tan honesto que transmití los datos que se me dieron en el centro. Y soy tan honesto que pedimos que se adelantase la reunión entre la comunidad educativa y la Consellería de Educación. Y así se hizo. Esa es la honestidad, y yo quiero seguir en política con honestidad y defendiendo lo que honestamente creo. Y no estoy aquí con intención de defender una política que se definió ahí y que se puede, todo depende con el cristal con el que se mire. Pertenezco a un partido que tiene responsabilidades de gobierno y algunas veces tomar responsabilidades de gobierno no siempre es del agrado de todos. De todas formas, en el caso de San Juan, vuelvo a decir que las decisiones que se están tomando no las considero de suficiente entidad como para este movimiento. Y puedo estar equivocado. Señora, non sei se quere rebatir algo, se non le simplemente pregunto. Eu penso que sí, son necesarias, si non, non as estaríamos facendo. A impotencia coa que nos atopamos o día 30 de xuño foi moi grande. Non sabíamos como reaccionar porque non fomos atendidos da maneira que pensábamos que tiñamos que ser atendidos, evidentemente, e porque veíamos que era algo inxusto. Polo tanto, a única maneira que tiñamos para que se nos oíra era sair á calle e que se nos escoitara. E penso que se nos está escoitando. E penso que gracias a que saímos aos medios, os políticos nos fixeron caso. Si non saíramos á prensa, aos medios de comunicación, ao mellor estábamos con 14 profesores e medio. Continuarán con ese encierro, señora López, en el... Mañá, como di Vilariño, si é certo que temos que adiantar unha reunión que tiñamos para o martes día 12, a temos mañá, venres ás 3 da tarde, coa xefa territorial. Si é certo que o compromiso do goberno municipal do PP se levou a cabo, porque é certo que adiantaron a reunión, pero non sabemos o que se vai falar nesa reunión. Esperemos que cheguemos a un consenso, porque nosotros sempre estamos abertos ao diálogo e á negociación, non estamos cerrados en banda. Polo tanto, ata mañán aínda vamos seguir pechados. Mañán xa decidiremos. Si sei que o sábado vamos, hasta o sábado si vamos continuar, porque vamos facer unha comida, un xantar de convivencia alí no centro. Vamos xuntarnos toda a xente que nos quera acompañar. ¿Qué esperanza tiene de que, bueno, de los resultados que puedan salir, ¿no, de esa reunión? Eu sempre son positiva, sempre penso que a comunidade educativa do noso centro tamén está nunha situación de optimismo, e pensamos que vamos poder continuar traballando da maneira que estamos traballando, con un número de profesores axeitado á nosa realidade. Bueno, vamos a empezar de hecho la última ronda de turnos por el señor Sánchez. Yo le pregunto cómo ve el futuro después de estas noticias, cómo ve el futuro educativo en la comarca de Ferrolterra, ¿no? Pois, como xa dixen nada máis comenzar, o futuro vexo como veía ao fin do curso pasado. Moi mal no sentido de que se prevén recortes, se prevé detrimento do ensino público, porque esa é a política educativa, non? Aquí en ningún momento falo dun colexio en concreto, que si hai moitos datos en moitos colexios en concreto, pero sí que falo dunha política educativa que defende, pois, o partido político que neste momento está gobernando. O que lle toca gobernar neste momento está facendo apostas por un sistema político, unha política educativa determinada, que é reducción de profesorado, reducción de PTs, reducción de coidadores, porque aquí tampouco falamos dos coidadores. O ano pasado no colexio Isaac Peral tuveron que ser os pais quenes atendían a unha nena con necesidades educativas especiais, porque só tiña un cuidador e había dúas nenas con necesidades educativas de necesidades de apoio, pero non a educación, sino a mobilidade. Cando unha nena estaba de excursión ou unha nena estaba en cualquier, se quedaba sin profesor, porque o cuidador, perdón, non o profesor, tiña que acudir con esa nena onde fora. Entonces, tuveron que ser os pais os que foron ao centro a levantar a nena da silla, porque, é dicir, ese tipo de cuestións se está dando continuamente. E o futuro neste caso, si nós, os cidadáns, non somos capaces de manifestarlle ao goberno que está gobernando que non estamos de acordo, pois ese é o futuro que nos espera. Polo tanto, vai depender de todos nós que o futuro sexa mellor ou peor. Si nós estamos aí, nos mobilizamos e traballamos como están traballando a xente de San Xoán, estou seguro que o futuro será bon. Si nos quedamos na casa, o futuro será negativo. Señora López, coincide con esa visión del futuro, en este caso en concreto de su centro, Sí, ¿no? eu teño que decir que todos os finais de curso son malos. As negociacións chegan a final de curso, todos os anos está habendo recortes, e logo as negociacións para ter profesores provisionais a maiores según as necesidades. Se as temos en situacións normais, entón en situacións xa de crisis xa vai ser tremendo. Entón ahora mesmo estamos como estamos. Eu vexo o futuro pa de cara ao curso que vén, xa solo adiantándome un curso. O vexo bastante crudo e outra vez con negociacións. Pero bueno, prefiro quedarnos aínda nestas que estamos vivindo ahora nestes momentos e a ver si conseguimos algo. Pero o futuro, desde logo, non o vexo nada ben. Bueno, finalmente, ¿cuáles son sus perspectivas, ¿no?, en este ámbito? Bueno, pues a mí se me ocurre pensar que las necesidades educativas, médicas, sociales, de dependencia, en cualquier sociedad son infinitas. La demanda es infinita, en cambio, las posibilidades de una sociedad son limitadas. El tratar de encajar entre lo limitado de la sociedad y la demanda infinita de estos servicios, pues corresponde a los gobiernos normalmente pues tomar ajustes. Los ajustes nunca son bien recibidos. Yo veo que el futuro, y en Galicia, yo creo que hay tres áreas, educación, sanidad y servicios sociales, donde los ajustes tienen que ajustarse a las necesidades, atendiendo las peculiaridades, de forma que los servicios no mermen. Y yo estoy convencido que en el caso que nos ocupa, de San Juan, la calidad no va a mermar. Y en el otro caso que hablamos de la formación profesional, la calidad y la eficacia va a mejorar. Pues señor Vilariño, señora López y señor Sánchez, muchísimas gracias de verdad a los tres por haber asistido a este debate sobre la educación en la comarca. Y a ustedes nada más, les emplazamos al próximo debate dentro de una semana, como siempre los jueves a la misma hora, a las 9:35 minutos. Y lo dicho, volveremos con otro tema de actualidad y nuevos invitados. Muchas gracias por estar ahí, muchas gracias por sus llamadas y hasta luego.